fiscal superior de Galicia e membro da Irmandade Xurídica Galega estivo en Vigo o día 4 de febreiro para pronunciar a conferencia A corrupción sistémica. O Salón de Actos da Casa Galega da Cultura resultou insuficiente para acoller a nutrida concorrencia de público asistente, dado o interese que suscitou o tema a tratar. A disertación de don Carlos Varela recibiu os parabéns do público pola súa migalleira exposición e as medidas que propón para combater as prácticas delictivas. Direilles que a corrupción é un tema de grande actualidade na nosa sociedade, non só polo número de casos que son denunciados elevados ao ámbito dos tribunais, senón tamén pola súa controversia e impacto mediático. A cuestión da transparencia e da moralización da vida pública, da vida política, ten dominado a senda dos debates e das reformas legais. A apreciación recente sobre a corrupción mostra, no que a maior número de imputados se refire, que a administración local é unha das máis afectadas polos escándalos de corrupción. No noso país, a administración autonómica e a administración provincial víronse tamén envoltas nalgúns procesos presuntamente corruptos, procesos que neste intre se atopan en fase de instrución polos tribunais. O fenómeno da corrupción non só veu afectar a percepción dos cidadáns en relación co exercicio do poder nunha sociedade democrática, senón que tamén está entre os factores explicativos do actual descenso dos niveis de confianza institucional. Na súa esencia, a definición penal da corrupción refírese a un abuso de funcións por parte de persoas elexidas, funcionarios públicos ou axentes privados, que buscan o proveito propio ou de terceiro en relación con bens públicos ou intereses privados mediante promesa ou aceptación de ventaxas patrimoniais ou non patrimoniais en forma de ofrecemento ou promesa. O delito de corrupción non é impulsivo, senón calculado. Trátase dun troco no que se coñecen os custos e os proveitos para ambas as dúas partes. Na maioría dos casos, trátase dun troco ilícito entre un axente corruptor privado e un axente corrupto público. Nalgúns casos, a solicitude parte de quen ocupa o cargo de decisión. Noutros, é o propio privado quen influye no cargo público con dádivas de todo tipo coa intención de obter unha decisión, un servicio ou beneficio ao que non ten dereito ou para acelerar un proceso que non constitúe delito, aínda que sí pode constituir un acto inxusto. Por regla xeral, trátase dun delito en que a vítima non ten rostro. A vítima é o contrato social, a cousa pública, os principios sobre os cales se asenta o funcionamento das institucións que están na base de calquera comunidade política. Son os principios de igualdade, de solidaridade, de imparcialidade, legalidade, eficacia, transparencia, rendición de contas e integridade. Porén, no noso dereito penal, a corrupción non é un delito autónomo, senón unha determinada forma de agresión que pode vulnerar diversos intereses penalmente protegidos. As figuras penais relacionadas con comportamentos corruptos son sancionadas como suborno, como tráfico de influencias, como prevaricación, negociacións prohibidas a funcionarios, abuso de poder, malversación, branqueo de capitais e outros ilícitos económicos, corrupción entre particulares, corrupción nas transaccións económicas internacionais e outros máis. Este amplo abano ten a enorme ventaxe de poder de desenvolver e ampliar a censura ética da corrupción por parte da gran maioría dos cidadáns. Máis recentemente, froito da reducción empresarial do Estado e da complexidade crecente da economía, o delito de corrupción entre actores do mercado pasou a gañar unha maior relevancia social e política. Non radica o problema na inexistencia no noso ordenamento de mecanismos de control e fiscalización sobre a actuación dos axentes decisores, senón fundamentalmente na efectividade destes mecanismos a cal se ve diminuída cando dende determinados ámbitos se lle resta importancia ás advertencias destes, a sabendas claro está de que o dito por estas instancias de fiscalización externa, como é no caso galego o Consello de Contas, moitas veces non é vinculante e dificilmente chega a concretarse en sancións efectivas.
A dimensión legal do fenómeno é un elemento crucial para a súa condena pola sociedade e non debe ser perdido de vista, malia que representa unha lectura estanca, restrictiva e insuficiente desta problemática ou deste fenómeno. O delito de corrupción depende de estruturas de oportunidade, de recursos, de bens transaccionais, mas tamén depende de custos legais e morais, isto é, da capacidade do sistema judicial para reprimir este tipo de ocurrencias e das predisposicións éticas dos individuos para violar a lei ou para actuar contrariamente ao interés público. O modo e a calidade organizativa da administración, o modo de funcionamento do mercado, o modo de organización do sistema político, así como a natureza da cultura política, explican a existencia e a prevalencia da corrupción nun determinado contexto espacial e temporal. En efecto, a decisión dun axente potencialmente corrupto vese influenciada pola probabilidade que el considera que ten de ser detectado e sancionado. Así, canto maior sexa a probabilidade de que unha actividade corrupta sexa detectada e castigada, tanto menor será a posibilidade de oportunidades de que esta ocorra. É certo que moitas veces a legislación vixente non propicia de forma doada a toma de decisións sin riscos. En efecto, a legislación aplicable é en multitud de ocasións burocratizante, complexa, vasta e desarticulada. Existe unha excesiva regulamentación, moitos procedementos e subprocedementos, o que obstaculiza a operatividade, impide unha correcta xestión dos medios materiais e dos recursos humanos e potencia o risco de cometer irregularidades. Seguindo a pauta do levado a cabo noutros países, así como do suxerido e o recomendado por organizacións internacionais, o fiscal superior, na súa comparecencia parlamentaria de presentación da memoria de 2011, anticipou a necesidade de avanzar nesta dirección, establecendo na nosa comunidade autónoma un órgano coa misión de axudar a previr fenómenos desta natureza. A iniciativa foi aceptada polas voceiras das tres forzas políticas presentes naquel momento no Parlamento galego, e unha delas solicitou maior concreción na memoria do ano seguinte. Cumpliuse con este requerimento. Tamén tivo unha favorable acollida nos medios de comunicación autonómicos que ao longo do ano publicaron diversos episodios presuntamente corruptos acaecidos no ámbito político. Asumindo o compromiso de precisar a delimitación do seu contido, o órgano de control da corrupción que se propón non sería unha entidade de investigación da corrupción propiamente dita. Esa tarefa, como vimos, xa está definida pola lei. Trataríase dun órgano que intervén na área da prevención, cunha perspectiva pedagóxica no sentido de facer cada vez máis difícil a ocorrencia destes ilícitos. Debemos ser conscientes de que non existen solucións doadas e inmediatas para resolver o vasto e complexo problema que representa a corrupción. Non obstante, tamén debemos acreditar que para abordar este problema pode facerse aínda moito máis. Para iso, deberíamos ser capaces de mobilizar non só as entidades e institucións públicas e privadas, senón tamén a cidadanía en xeral, no sentido de abrir as conciencias para demostrar que a corrupción é algo que nos concerne directamente e que ten un pesado custo por afectar a toda a sociedade de xeito transversal. Iso é así porque mina a confianza dos cidadáns nas súas institucións e nos respectivos titulares de responsabilidades públicas. Se non facemos nada, se deixamos que invada impunemente a sociedade, se non lle damos unha resposta aceitada ás exixencias dos cidadáns de maior transparencia na xestión pública, corremos o risco de caer na caza de bruxas e no descrédito total, onde todos son sospeitosos e onde o xuicio na praza pública, por falta de resposta das institucións, se converte nun penoso lugar común. Faise por iso necesario poñer en práctica todo o que sexa posible para combater as tentacións dos favores ilexítimos da delincuencia ligada á influencia política e da perniciosa confusión entre ben común, interés público e intereses privados. Non abonda con expresar boas intencións e lanzar propostas inconcretas e xenéricas.
Temos que ser capaces de limitar drásticamente as ocasións e oportunidades que conducen a estas infraccións administrativas e o cometemento destos delitos. Só actuando conxuntamente favoreceremos as sinerxías entre todas as institucións e as súas áreas de competencia, en particular a investigación penal, que será auxiliada pola conciencia social no tocante ás raíces desta necesidade permanente de reflexionar sobre o fenómeno da corrupción, dos seus riscos e da necesidade dunha axeitada prevención. Nin siquera a Administración de Xustiza sairá indemne desta crise generalizada que afecta a sociedade, senón é quen de superar os problemas de natureza estrutural que lle afectan. Son dificultades que teñen relación coa demora na resposta para afrontar a criminalidade grave e complexa, coa percepción social da existencia dunha xusticia diferente no trato que lle depara aos poderosos, e na inoperancia do sistema de xusticia cando se ten que enfrentar a delitos complexos como son os delitos de natureza económico-financiera. Esta ineficacia do sistema xudicial non só alimenta unha actitude de impunidade naqueles que ocupan cargos de influencia, senón que tamén agrava a xa precaria imaxe que os cidadáns teñen do funcionamento parsimonioso da xustiza. De non corrixir estas deficiencias, seremos obxecto do reproche social de sermos rápidos en xulgar e condenar a un ladrón de bagatela ou un saltador de esquina, e lentísimos en xulgar os ladróns do erario público e os violadores da inocencia do país, respaldados sempre por asesores especializados en facer durar os procesos ata o paraíso da prescrición. Estas dificultades só poden ser superadas dotando o sistema penal de recursos especializados para combatir esta criminalidade, dada a maior complexidade que na obtención da proba presentan este tipo de procesos. É sabido que a corrupción ameaza a libre concurrencia e a igualdade das empresas, perxudica as obras públicas, crea distorsións nos concursos públicos en perxuízo das empresas que non se benefician dos favores e afecta a competitividade. Compromete, ademais, o desenvolvemento económico e causa prexuicios significativos ao Estado ao favorecer gastos faraónicos en obras de dubidosa utilidade. Se non somos quen de elaborar unha guía ou un mapa que poida identificar, analizar e controlar permanentemente o risco de corrupción, estaremos no camiño. Si somos capaces desto, estaremos no camiño de garantir o cumprimento dos obxectivos institucionais de calquera administración pública, fortalecendo ao mesmo tempo, de modo continuado, a credibilidade desta ante o cidadán. Malia estes controis, debe ficar igualmente claro que a corrupción non pode ser comprendida exclusivamente a través da análisis das infraccións investigadas e condenadas, á luz dos preceptos legais estipulados para o exercicio dun cargo público ou electo. Unha definición puramente legal omitiría todos os comportamentos corruptos que, sen implicaren necesariamente unha violación da lei ou de códigos formais de conduta, non deixan de constituir unha violación grave dos patróns e expectativas asociadas a un cargo público. Para a opinión pública, a corrupción constitúese, pois, como comportamento que viola as expectativas dos cidadáns, rebasando a fronteira do que estes consideran aceptable para os titulares destes cargos. A distinción entre corrupción de mercado e corrupción parroquial permite comprender as dinámicas do fenómeno social da corrupción. A corrupción do mercado é a adxudicacións de bens e servicios por parte dunha administración ou propoñente que ofrece o precio máis alto tanto se existe conexión persoal como se non. Por outro lado, na corrupción parroquial, a actividade corrupta para a obtención de bens e servizos resulta dunha relación de proximidade e mobiliza recursos simbólicos, tales como a amizade, a afinidade política, o clientelismo, os lazos familiares. A confianza en canto norma de reciprocidade xeral é a peza fundamental desta relación. A aceptación deste tipo de prácticas varía dun lugar a outro e dun grupo social para o outro. As teses funcionalistas tenden a considerar as formas de corrupción parroquial, como por exemplo o tráfico de influencias, como útiles e culturalmente enraizadas. O pequeno tráfico de influencias constitúe unha resposta informal ás resideces do sistema na resolución dos problemas dos cidadáns.
e nestes supostos cando emerxe a figura tradicional do cacique como mediador e conseguidor de favores. Nestes casos, o delito de corrupción configura prácticas que se asocian con formas de favoritismo baseados nas relacións clientelares. A través delas, alguén cun alto cargo representativo explora o seu poder e autoridade para lle proporcionar un emprego ou conceder un favor a un familiar, amigo, afín político, dependente, seguidor ou protegido, mesmo que este non teña as cualificacións necesarias para o cargo. Esta relación incluye un intercambio mutuo, aínda que desigual, de favores e participación en actividades que colocan en risco a avaliación profesional, a obxectividade e a imparcialidade do funcionario en relación co desempeño do servicio público. Prodúcese, polo tanto, nestes casos, un claro conflito de intereses. Por iso, a corrupción está relacionada coas percepcións. O seu significado está constantemente en transformación. Temos así a denominación de corrupción para describir prácticas ou comportamentos que van desde as formas que recaen na definición penal do fenómeno, tales como as que aí se expresan, o soborno, a extorsión, o tráfico de influencias ou o abuso de poder, pasando por formas que foron obxecto de reformas legislativas, mais que non suscitan desaprobación por parte da cidadanía. Por exemplo, o conflito de intereses e o financiamento político, ata as formas que están exentos de calquer tipo de regulación, como o favoritismo ou o nepotismo. Non obstante, os cidadáns condenan ou xulgan indubitablemente como corruptos os escenarios que máis se aproximan ao concepto penal de corrupción, tales como son o soborno a funcionarios e delitos similares como a apropiación indebida ou as negociacións prohibidas ou a prevaricación, entre outros. Cando falamos dos valores asociados ao Estado democrático, compre distinguir entre tres tipos de legitimidade democrática que nos permiten refletir sobre os estándares de ética a través dos cales a nosa democracia funciona. Estes estándares son a igualdade e o mérito, a legalidade e a transparencia, a eficiencia, a imparcialidade e o respeto aos procedementos formalmente establecidos. Na democracia, os cidadáns gozan do principio da igualdade fundamental que consiste na capacidade electoral activa e pasiva que é o dereito de votar e simultaneamente dereito a ser votado. Alén disto, gozan aínda da liberdade de expresión, información e asociación que lles permite contestar as decisións dos seus gobernantes e lles garante a posibilidade de intervir de forma directa ou indirecta no proceso de toma de decisións. O concepto de legitimidade no desempeño dun cargo público está igualmente relacionado co principio de rendición de contas. Este principio defínese pola capacidade dos cidadáns de exixiren dos seus electos o cumprimento dun conxunto de reglas, así como de avaliar se estes cumpliron coa súa responsabilidade á luz destes principios. O concepto de rendimentos de contas correspóndese co xeito en que as decisións foron tomadas. Unha das principais dimensións deste tipo de legitimidade é a legalidade dos procesos, aspecto fundamental nun Estado de Dereito. A segunda dimensión é a transparencia, ou sexa, a capacidade do sistema político de deixar claro para o cidadán quen é responsable dunha determinada decisión e a que nivel. En democracia, a transparencia dos procesos de decisión, a publicidade e o escrutinio público das decisións son pezas esenciais deste tipo de legitimidade. Finalmente, habría que atender ao principio de eficacia e eficiencia dos procesos de toma de decisión para que contribuyan a ofrecer aos cidadáns instrumentos que aseguren o seu benestar e calidade de vida, así como a resolución dos seus problemas. A discrepancia entre as expectativas xeneradas polos cidadáns sobre a transparencia dos procesos e o desempeño inadecuado das funcións institucionais pode deteriorar as reglas éticas da sociedade e profundar aínda máis a crise da democracia. Nos últimos tempos, España está asolada pola vaga de escándalos de corrupción de todos coñecidos. Mais o caso galego é singular respecto destes casos, na medida en que no noso país coexisten modos modernos corruptos con modos de caciquismo clásico, asentados en lazos primarios, familiares e clientelares que definen as relacións diarias entre os cidadáns e a súa administración pública. Isto significa
que o acto corrupto no noso país non se restrinxe apenas a prácticas de suborno de cargos públicos e está aberto a outros comportamentos en que o proceso de troco de decisións faise por unha determinada contrapartida moitas veces que non é clara nin inmediata. Por estas razóns, moitas outras formas de tráfico de influencia na administración pública non son consideradas prexudiciais para a democracia, mesmo que violen os principios de xusticia e imparcialidade característicos do Estado de Dereito. Considero, pois, que no combate e prevención da corrupción non podemos deixar de lado o papel da sociedade civil, o escrutiño que esta ten que facer acerca de quen dirixe a cousa pública, a res pública. É fundamental este escrutiño para o bo funcionamento desta e para evitar o sentimento de impunidade dos titulares de cargos públicos. Mais alá do peso da lei que recae sobre os prevaricadores, debe de haber un xuicio igualmente negativo por parte da opinión pública que lles impida a estas persoas volver a desempeñar os seus cargos. A debilidade da sociedade civil e a correspondente cultura política enfraquecen os mecanismos políticos e sociais de control. Esta circunstancia explica a prevalencia da corrupción na nosa sociedade. O control da corrupción é un indicador de unha gobernanza eficaz. Unha cidadanía máis atenta influencia este control. Aínda existe unha importante maioría social que non comprende o papel que lles cabe no proceso de control democrático, xa que centraliza o ideal de cidadanía nos dereitos individuais en detrimento das responsabilidades e deberes colectivos. En contrapartida, o control da corrupción por parte do poder político pode ser influenciado por unha cidadanía atenta que obrigue a transparencia nos procesos de toma de decisión dunha forma clara e comprensible. Non abonda con ter leis técnicamente perfectas. É preciso implementalas e avaliar os resultados obtidos. De aí a importancia de crear estruturas organizativas cuxa misión e obxectivos non se cingan a unha acción circunstancial, senón que deben perdurar no tempo. Para un eficaz combate contra a corrupción é importante que se leven a cabo accións proactivas que se sitúen no campo da prevención e disuasión en relación con este delito. Con este fin, a Fiscalía Superior propuxo no Parlamento de Galicia, seguindo modelos europeos e as recomendacións de organismos como o Grupo de Acción Financiera GAFI ou o GRECO, o Grupo de Estados contra a Corrupción, a creación dun órgano ad hoc, no cometido específico de detectar os riscos de corrupción que poidan existir en relación co desenvolvemento da actividade dun organismo público e no que concirne as prácticas da administración pública. No ámbito europeo existen varios modelos inspiradas nas recomendacións do GAFI, do Grupo de Acción Financeira, que na máis recente versión das súas recomendacións refírese á necesidade de dispor de sistemas de xestión de risco axeitados aplicables ás persoas politicamente expostas. Concepto este que se aplica ás persoas individuais que desempeñan ou desempeñaron recentemente altos cargos de natureza pública ou política, así como os membros da súa familia e persoas que recoñecidamente teñan con elas estreitas relacións de natureza societaria ou comercial. A Convención da ONU contra a Corrupción de 31 de decembro de 2003, coñecida como Convención de Mérida por ser a cidade mexicana onde se celebrou, insiste na necesidade de establecer sistemas eficaces proporcionados e disuasorios tanto nas normas penais como nas prácticas preventivas. Prácticas ás que a Convención atribuye especial relevancia no ámbito da administración pública. A Convención de Mérida contra a Corrupción, ratificada por España o 16 de setembro de 2005, establece para as institucións financeiras a obriga de someter a un control reforzado as contas das persoas políticamente expostas, os efectos de detectar transaccións sospeitosas para a súa comunicación, neste caso, ás autoridades competentes. No modelo portugués, a Lei 54/2008 de 4 de setembro creou, por suxerencia, por suxestión do Tribunal de Contas, o chamado Consello de Prevención da Corrupción.
Trátase dunha entidade administrativa independente que se implica dunha forma metódica na problemática da prevención da corrupción. A recomendación do Consello de Prevención da Corrupción de 1 de xullo de 2009 establece o seguinte: os órganos máximos das entidades xestoras de diñeiro, valores ou patrimonios públicos, sexa cal fora a súa natureza, deben, no prazo máximo de 90 días, elaborar planes de xestión de risco de corrupcións e infraccións conexas, como poden ser o tráfico de influencia, negociación prohibidas a funcionarios, etc. É importante advertir que non se trata sen máis dunha entidade que fiscaliza ou combata directamente os fenómenos de corrupción. Esta difícil e complexa tarefa queda reservada, como dixemos anteriormente, para a Policía Judicial, os órganos judiciais e o Ministerio Público. Seu obxectivo é a prevención e alertar conciencias para esta cuestión complexa, identificar puntos que deben ser mellorados, acompañar a execución de políticas de prevención en colaboración coas entidades públicas que o soliciten na adopción de medidas internas para esta finalidade preventiva. Para elo, se dota o Consello de Prevención da Corrupción dunha serie de competencias e atribucións, como a recollida e organización de información relativa á prevención de ocurrencia de feitos de corrupción activa ou pasiva, a información relativa á delincuencia económica e financiera, e a relativa ao branqueo de capitais, a relativa ao seguimento da aplicación de instrumentos xurídicos e de medidas adoptadas pola Administración Pública e o sector público empresarial no ámbito da prevención da corrupción, así como a avaliación da súa eficacia e efectiva implementación. E, finalmente, dar o seu parecer sobre a elaboración e a aprobación de instrumentos normativos internos ou internacionais de prevención e represión da corrupción. O Consello de Prevención da Corrupción colabora, ademais, na elaboración de códigos de conduta, na promoción de accións de formacións e na cooperación con outros organismos nacionais ou internacionais semellantes. Do Consello partiría a idea de recomendar ás entidades que compoñen o sector público a elaboración de plan de xestión de riscos de corrupción. Un exercicio útil como ferramenta de xestión pedagóxico pola introspección a que obrigan no seo das organizacións e de responsabilidade pola necesidade de cumprimento e efectiva implementación destes plans, que serán fiscalizados polos órganos de control interno ou polo Tribunal de Contas en futuras auditorías. Esta iniciativa pioneira a nivel internacional mereceu unha adhesión francamente positiva por parte dos seus destinatarios, tendo recibido o Consello de Prevención da Corrupción portugués máis de 800 plans de xestión dos riscos de corrupción e infraccións conexas de cuyo análise se ocupa. Entre as institucións que formalizaron estes plans preventivos e que fixeron chegar xa ao Consello, se atopan institucións tan significadas como a propia Asamblea da República, é dicir, o Parlamento portugués, o Banco de Portugal, a Dirección Xeral do Tribunal de Contas, a Inspección Xeral de Finanzas, Grupo de Augas de Portugal, a Radio e Televisión Portuguesa, a gran maioría de todos os concellos portugueses e, por suposto, os de maior demografía e as máis importantes administracións públicas. Estes plans deben conter os seguintes elementos. Pasamos. En primeiro lugar, identificación relativa a cada área ou departamento de riscos de corrupción e infracción conexas. A identificación das medidas adoptadas que preveñan a súa ocurrencia, por exemplo, mecanismos de control interno, segregación de funcións, definición previa de criterios xerales e abstractos na concesión de beneficios públicos e no recurso a especialistas externos e nomeamento de xurados diferentes para cada concurso. En terceiro lugar, identificación dos distintos responsáveis encargados da xestión do plan, baixo a dirección do organismo dirixente máximo. Elaboración, finalmente, dun relatorio anual sobre a execución do plan. Para seren eficaces, os plans de prevención da corrupción deben ser instrumentos dinámicos, en actualización permanente, co fin de garantir que non se instalen nos servicios públicos novos focos ou ambientes perturbadores. Esta eficacia exixe tamén que, unha vez elaborados, sean executados e non queden depositados nos arquivos das institucións como se tratase dunha tarefa burocrática cumprida e finalizada.
Pero, ademais, a xestión do risco de corrupción é unha responsabilidade de todos os traballadores das institucións, tanto sexan membros dos órganos como do personal con funcións dirixentes ou mesmo simples funcionarios. Tamén é certo que os riscos poden ser graduados en función da probabilidade da súa ocurrencia e da gravidade das súas consecuencias, debendo establecerse a correspondente cuantificación para cada tipo de risco. Risco alto, risco medio, risco baixo, risco... Bueno. En definitiva, con estas previsións, os plans de prevención de riscos son o mellor instrumento de prevención da corrupción. Neles deben quedar integrados os códigos de conduta internos adaptados a cada entidade, así como a implantación dos mecanismos eficaces de control. Canto menor sexa a eficacia, maior será o risco. Deste xeito, o combate contra a corrupción situarase a todos os niveis. Ao nivel da política criminal e da política legislativa, anúnciase ora a publicación dunha lei de transparencia estatal, a través da investigación, polo tanto, das condutas que sexan delictivas por parte dos órganos judiciais, e a prevención, que é o mecanismo que viría a reforzar o sistema penal e, polo tanto, non deixar recaer toda a carga do sistema de control sobre a vertente represiva. O Reino Unido, continuando unha legislación vanguardista nesta materia, aprobou a Breviariat, a chamada Acto de Corrupción 2010, co obxectivo de modernizar e simplificar a legislación vixente e, en última instancia, permitir un combate máis efectivo da corrupción cometida dentro e fora das súas fronteiras. Brevemente, dígolles que o seu comenzo de vixencia foi señalado para o día 1 de xullo de 2011 en Inglaterra, País de Gales, Escocia e Irlanda do Norte. A Breviariat 2010 criminaliza a oferta, promesa ou concesión dunha ventaxa de calquer natureza, corrupción activa e a solicitud de aceptación ao acordo para recibir unha ventaxa non permitida pola lei, é dicir, a corrupción pasiva. Pero, sobre todo, é na parte preventiva que aquí nos interesa, establece como un dos seus principios xerais de obligado cumprimento o de evaluación do risco, no sentido dunha evaluación periódica, informada e documentada da natureza e extensión da exposición dunha entidade a potenciales riscos internos e externos de corrupción. Conforme a Breviariat 2010, as empresas podrán eximirse de calquer tipo de responsabilidade penal se logran demostrar que, a pesar de que a persoa física a elas asociada teña realizado un delito de corrupción, implementaron todos os procedementos adecuados para mitigar o risco de corrupción no seo da empresa, o que se chama un manual de boas prácticas. Remato, pois, dicindo que non podemos esperar moito tempo para que isto sexa realidade. Non podemos esperar 30 anos para introducir as reformas necesarias. Ese sería demasiado tempo, incluso aínda para un pobo antigo como o noso. Arriscámonos, se non o facemos, o máis severos xuicios da historia se non procedemos nesta cuestión coa debida dilixencia. E sería moi mala sinal que ninguén comenzara xa a desacougarse e a rebelarse contra este estado de cousas. Por certo, debo dicir que parece que xa hai unha reacción na medida en que hoxe os medios de comunicación recollen que por parte do Parlamento galego se creou unha comisión de estudo para avaliar a proposta que se fixo desde a Fiscalía Superior de Galicia da creación dun organismo das características das que lles teño exposto.